Frescura, boa mineralidade, agradables e elegantes definen os viños brancos da Ribeira Sacra. No caso dos tintos son caldos frescos, afroitados, elegantes e delicados que permiten embellecer con moita dignidade e talento. Así definía onte os caldos da Ribeira Sacra Chantadeina o enólogo que dirixiu a segunda cata guiada englobada nas actividades da Feira do Viño de Chantada. Na mesma desgustáronse 4 caldos, 2 brancos e 2 tintos que participarán na feira, viños que son o resultado da colleita 2011. Tuvemos unha añada climáticamente na fase de maduración das uvas excepcional. O que pasa que foi un réximen térmico un tanto demasiado caluroso, co que provoca que o período necesario para formar compostos aromáticos nas uvas se vai acortando. Digamos que estámonos mediterraneizando nesta zona, non? E, bueno, en principio, eso é excelente, porque non sempre no interior de Galicia se acadan maduracións perfectas, pero, bueno, últimamente non pasaría nada se na época de vendimia se mantuvese un clima seco e temperaturas máis suaves. O experto engadiu que os caldos da Ribeira Sacra poderían ser excepcionais, un valor que hai que inculcar entre os viticultores. Incluso entre os propios produtores e viticultores, falta entender que estes viños non só poden ser viños novos, frescos e moi agradables, senón que son viños que con un tempo de crianza prudente poden alcanzar notas excepcionales. E recuperar un pouco a través do prestixio e do precio que podemos vender estas elaboracións as dificultades enormes que ten a viticultura nesta zona. A cata de onte levouse a cabo na Faragulla. Hoxe celebrouse a última na Viñoteca, onde tamén se cataron caldos de adegas que estarán presentes na 30ª edición da Feira do Viño de Chantada.